Boa noite a todas e a todos, bem-vindas. Estamos hoje novamente para uma conversa online, desta vez sobre a obra Breve História do Reintegracionismo. Temos connosco o Tiago Pérez Gonçalves e o José João Rodrigues, o Tiago Pérez, que é o coordenador da obra, e eu passo já a apresentar os intervenientes. O Tiago é licenciado em História pela Universidade de Santiago de Compostela, trabalhou como arquivista em diferentes arquivos da Galiza e no País Basco. Na atualidade, trabalha como professor de História no ensino secundário. No âmbito académico, tem focado o seu interesse no processo de codificação normativa do galego, bem como no estudo do nacionalismo galego de centro-direita. O José João Rodrigues nasceu no bairro corinhês de Paroleiro em 1998, está a terminar o grau de Língua e Literatura Galegas na USC, participa ativamente nas assembleias da Mocidade pela Independência e colabora com o periódico mensal Novas da Galiza. Faz parte do Conselho de Redação do Espaço Clara Corbelha. É só para informar que temos também hoje, normalmente temos uma oferta de 5% de desconto. Quem quiser entrar na nossa página online e conhecer um pouco mais desta obra, pode adquirir com 5% de desconto, também com portes grátis, no caso de efetuarem a compra. Deixo então com o Tiago e o José. Obrigado uma vez mais. Ben, obrigado eu, Tiago, Obrigado. a través polo convite, digamos, a manter esta conversa co Tiago, co autor dunha obra que eu con certeza teño moito aprezo, quase persoal, non? É unha obra que a mí me parece certamente interesante e, pronto, conversar co autor ou quase con cualquier persoa sobre a historia do reintegracionismo, non? Mas especialmente co autor deste libro sempre é un gosto e máis se pode servir para, pronto, para outra xente ver e desfrutar da conversa. Pronto, antes de comezar coa materia máis historiográfica, digamos, non? Ou debullar o que foi a historia do reintegracionismo e procurar, como veremos, máis que seguir o libro, completar ou complementar os conteúdos e as historias que o libro fornece. Vamos facer unha pequena clarificación de conceptos, digamos. Vamos preguntar ao Tiago sobre o que iso de reintegracionismo significa. Entón, a primeira pregunta a este respecto é cando pesquisamos en dicionarios online ou na internet o que é o reintegracionismo, por exemplo, no Priverán, no Estraviz ou noutros dicionarios, fálase tanto dun movimento, que dicer, dun conxunto de persoas organizadas para conseguir un fin determinado, un fin do que tamén xa falaremos, cuanto da ideoloxía, digamos, ou da corrente filolóxica lingüística que sostén ese movimento. Entón, e ademais desta ideoloxía, digamos, que podemos sumar aínda a idea de práctica. É dicir, o reintegracionismo pode ser un movimento de persoas organizadas, a ideoloxía que sostén ese movimento ou aínda a práctica de cada unha desas persoas para conseguir un fin. Entón, a pregunta primeira é que reintegracionismo pretendeste historiar ao escribir este libro? Sí, Xota, eu cando comecei a pensar, non, sobre a breve historia do reintegracionismo, na verdade, esa pregunta, non, que faz tamén me fixen eu e foi moito complicada de resolver, non? Onde están os limites do reintegracionismo? Si é só as estruturas organizativas, non, que de facto pois comezan na década de 80, non, a comezos dos 80, ou é tamén, como falabas da definición, non? Ou é tamén ese discurso de lingua que no caso do reintegracionismo e do meu punto de vista comeza xa pois desde os inicios do proceso de codificación normativa, non? Entón,
Precisamente por causa diso, eu o que decidi no libro da breve historia é trazar unha cronoloxía, trazar unha cronoloxía para que as persoas, porque non existía ou eu non tiña coñecemento da existencia dunha cronoloxía e que dese conta pois de todas aquelas persoas que ao longo da historia do proceso de codificación normativa defenderan a aproximación entre o galego e o portugués de diferentes formas, evidentemente. E entón o que fixe foi iso, foi trazar unha cronoloxía, unha sinoloxía do movimento reintegracionista desde os seus primordios, desde os seus comezos até a actualidade, non? Mas, evidentemente, tamén tendo en conta depois as estruturas organizativas que se crearan, que tamén hai aí unha mudanza de paradigma, evidentemente, non? Como coa creación pois da GAL, non? Fundamentalmente, mas tamén de outras estruturas, non? Mas pareceme interesante, pois iso, falar tamén do discurso da lingua, porque na praxe reintegracionista temos a moitos galeguistas destacados que xa practicaron o reintegracionismo con anterioridade á creación desas organizacións. Por iso me parecía interesante refletilo no libro. Pois, pronto, e depois xa o adiantaste tú coa túa resposta, mas por tratar de debullar esa expresión, non ese reintegracionismo, pronto, o albo, digamos, sería a reintegración da lingua da Galiza, por así dicer, por dicirlo dunha forma un pouco non marcada, da lingua da Galiza no diasistema lingüístico lusófono, non? Sí. Entón, esa reintegración, ou se fixermos unha análise quase semántica da palabra reintegración ou do verbo reintegrar, implica, por así dicer, 4 cousas, non? Unha, que hai algunha cousa que integrar, outra, que hai algunha cousa en que integrala, a terceira é que na actualidade non está integrada, por iso hai que integrala, e a cuarta é que no pasado sí esteve integrada, por iso é unha reintegración. Entón, destas 4 cousas, a única na que parece que hai consenso é que no pasado esteve integrada. Esta última, non? Mas as 3 primeiras, o que é que hai que integrar, onde é que hai que integralo, e se está na actualidade ou non integrada, non, co discurso de que galego e portugués son a mesma lingua, parece que non son totalmente claras. Entón, a pregunta que para min resolvería esta dúbida, non, do que é o reintegracionismo é onde é que se debe reintegrar a lingua da Galiza. Se na CPLP, que é na Comunidade de Países de Lingua Portuguesa como membro de pleno direito, se a reintegración é simplemente no diasistema lingüístico lusófono, mas se iso é así, non está xa reintegrada. Quer dizer, non faz parte xa da lusofonía. Qual é a túa perspectiva sobre isto todo e con que perspectiva redixiste o libro? Bon, con respecto ao que preguntas, é claro, do meu punto de vista, o reintegracionismo como movimento que postula é a reintegración, non? Como ben dis, no diasistema galego-portugués, non? E do meu punto de vista, evidentemente, pois a percepción xeral, evidentemente, que non está, non está reintegrado. Entón, por iso busca esa reintegración, non? Mas ten a ver tamén con os conceitos que temos, non? Sobre como son as linguas, non? E como se constroen as linguas, non? E eu creo que aí está un pouco tamén o eixe da cuestión. Estivo galego originalmente, como dis, reintegrado no portugués ou non? É dicer, é unha pregunta que ás veces, se non entendemos como é que se construen moitas veces os códigos normativos, pois podemos entrar en moitos equívocos, non? Mas a realidade do proceso de codificación normativa, non? É que o que se produce, sobre todo, cando comezo o libro, pois no século XVIII, é unha inventio, non? Unha inventio do galego, non? Do galego, pois, como lingua independente do portugués, non? E entón há unha serie de galeguistas que comezan pois a teorizar, non? E a elaborar materiais como non só na Galiza, sino no resto dos países europeos, pois para construir unha ortografía para esa lingua, non? Unha ortografía, neste caso, diferente da portuguesa.
Mas tamén acontece o mesmo no caso do portugués, non esquezamos, non? E tamén acontece iso, tamén há unha vontade, non, de construir, non, unha lingua nacional, non? E con moitas contradicións tamén, non? Entón, bueno, do meu punto de vista, eu creo que é así, non? Non sei se resolvei un pouco a pergunta. Sí, pronto, de facto, como vas dando pé ás seguintes que As seguintes, non? Pois, entón, claro, se como ben dices, o comezo, digamos, ou, bueno, eu estou a entender que a túa intención ao comezar o libro no século XVIII é cos ilustrados, cos padres ilustrados, co padre de Feixóo, co padre de Sarmiento, tal, cando calculas que comeza a intención codificatoria, quer dizer, cando comeza a vontade de criar unha lingua formal, é así. Sí, cando comeza sobre todo o interese por producir, non, materiais pois como gramáticas, como estudos, non, sobre o galego, como cando comeza a pensarse o galego, non? Como lingua, como dialecto, como unha lingua pois independente do portugués, non? Mas comeza a pensarse, comeza a elaborarse discurso, non? No século XVIII e por iso decidín comezar precisamente aí. Podía ter, evidentemente, non? E foi e tive moitas dúbidas ao respecto, comezar tamén antes, non? Mas eu acho que o interesante era cando comecei a investigar sobre o reintegracionismo, que vi que a maior parte dos galeguistas que defendían a unidade lingüística galego-portuguesa, entre o galego e o portugués, o que facían era retrotraerse o discurso destos ilustrados, non? E o que facía era, utilizar pois determinadas frases, por exemplo, do padre Feijóo do estudo crítico, pois para carregarse de autoridade, non? Por vía histórico pasadista, non? Por vía pois do criterio de autoridade do padre Feixóo como ilustrado, non? Entón, nen sequera me parecía tan interesante o propio discurso destos galeguistas, do padre Sarmiento, do padre Feijóo, que no caso do padre Feixóo, evidentemente, nen sequer tivo un interese polo galego moito profundo, non? As súas declaracións sobre o galego pois foran moito episódicas, non así no caso do padre Sarmiento. Mas interesaba máis a utilización dese discurso por moitos galeguistas que ían a eles para defender esa unidade lingüística entre o galego e o portugués, non? Sí, no entanto, claro, digamos que estes serven como de alicerces para a creación dun discurso reintegracionista depois, mas si recolles no libro as súas prácticas lingüísticas ou as súas opinións sobre a lingua galega, o que debera ser o padrón da lingua galega, ou se debería velo ou demais, e colocas nos antecedentes, digamos, do reintegracionismo ou do que hoxe é reintegracionismo e isolacionismo, nos debates que había entre as posturas chamadas foneticistas ou fonoloxistas e as etimoloxistas, que dicen estas persoas que acreditaban que o galego se debía escrever coas formas etimolóxicas, nomeadamente o máis notável é o emprego de xe, xis, xota para fricativa posalveolar, ou só o uso de xis, como por exemplo nas obras do cura de Fruín, non? Entón, xulgas que había unha ligazón entre a percepción destes ilustrados sobre o relacionamento galego-portugués e as súas prácticas lingüísticas? Que dizer, xulgas que realmente, porque aí no debate etimoloxistas, fonoloxistas non está a questón do portugués, non está a questón lusófona, digamos. Qual é a perspectiva con que enfocas isto? A que te refires con que non está a posición do portugués ou a posición lusófona no debate? Claro, que o discurso o discurso sobre a posición do galego respecto do portugués naquela altura do século XIX nen sempre está relacionado con unha praxe etimoloxista, neste caso, que sería o que se presupón antecedente do reintegracionismo, non?
Bon, é que no proceso de codificación normativa há tantas diverxencias, contradizóns por parte dos autores, tomas de postura en defensa dunha determinada posición etimoloxista e depois mudanzas, non? Que ás veces é moi complicado construir un discurso medianamente claro, non? Do como foi ese proceso codificador, non? E mas a grandes rasgos o que vin é que as tendencias que percorren, non? Ese proceso de codificación normativa desde o regionalismo até a actualidade basicamente son as mesmas e con pequenas diferenzas. E esas diferenzas que poda haber son propias pois dun estado primixenio do discurso de lingua e dun estado primixenio tamén das teses ou do propio galeguismo, non? Porque incluso en moitos casos, nas revistas literarias, ese discurso a favor, pois, por exemplo, de utilizar directamente o portugués, non? Como galegos, non? Como fan, pois, por exemplo, Portófilo, outro Fernández, moitas veces utilizando pseudónimos, que isto xa informa moito, non? De como eran estos debates e de encarnizados, non? Que eran estos debates, pois é en castellano. Ese discurso nas revistas literarias dos voceiros do regionalismo sempre se produce en castellano, non? E iso é sintomático, non? Dese estado primixenio no que se producen ese tipo de discursos. Entón, creo que nese sentido acho que non é tan importante aí a súa praxe, porque depois veremos máis adiante, pouco máis adiante, como aqueles defensores das teses etimoloxistas, por exemplo, xa comezan a escrever. E haberá en moitos textos do galeguismo histórico textos pois grafados coa grafía etimolóxica. Depois, evidentemente, correxidos polo isolacionismo, pero, pois, non sei, desde o discurso dos xogos florais, no? Que está completamente escrito con xes e con xotas e depois foi deturpado, evidentemente, non? Como outros moitos textos ou representantes xa na época do nacionalismo como o propio Viqueira, non? Que é o máis destacado e que escreve con xe e con xota e que postula alén diso, tamén utilizar os dígrafos NH e LH. No, que iso é tamén o máis interesante. Entón, por iso, achei interesante que ese discurso, no? Embora pois non estivese na praxe, no? Na praxe feito, pois aparecese recollido como tal, porque, a final, o proceso de codificación normativa do galego na Galiza non é moito diferente do que se fixo noutras partes da Europa, no resurdir das nazóns e dos nacionalismos, non? Porque, ao igual que outras nazóns sin Estado, non? A Galiza non? Era unha nazón sin Estado que tivo os mesmos debates moi parecidos que noutros territorios. E os propios galeguistas, que o interesante, eran conscientes desos debates e remitíanse a eles, non? Pois o caso do flamenco, o caso do grego, co demótico, etc. Entón, eran perfectamente conscientes desos debates e os tiñan presentes. Pois. Pronto, de fato, outro exemplo do que comentabas agora, o tema incluso o himno galego, non? Tiña formas coa grafía etimolóxica que foron depois divulgadas, digamos, adaptadas á norma actual. De facto, a seguinte cosa que quería preguntar era que fora dos círculos interesados, digamos, polo relacionamento galego-portugués ou polo debate, quer desde a militancia ou desde o interese máis erudito, se se quer, son xeralmente descoñecidos os posicionamentos dos grandes bultos da nosa historia relativamente á reintegración lingüística, que era a favor ou en contra, non? Como que simplemente parece que o debate non existía moitas veces, non? E no libro das conta de algunhas anedotas, pois como o facto de Risco, non? Unha figura tan central na historia do nacionalismo como Risco, ser chamado na intimidade o home dos xotas, non? Porque escribía con grafía etimolóxica nalgúns contextos, ou Pondal, que dicíamos agora, terse declarado nunha carta un etimoloxista sen eufemismos nen ambaxes. Entón, eu calculo que con certeza haberá historias deste tipo ou máis anedotas así que ficaron fora do libro por unha cuestión de espazo, mas non sei se quererías pronto, que tal vez sería interesante dar conta de algún outro exemplo para... Há moitos, porque o verdadeiro drama do proceso de codificación normativa
é que non coñecemos a nosa propia historia e precisamente o obxectivo do libro era resgatar un pouco ese discurso de lingua que foi interesadamente, non, ocultado polo isolacionismo até un punto de deturpar os textos, non, como falábamos antes, non? E, por exemplo, non sei, estou a pensar, por exemplo, nunha figura moi importante como foi Marcial Valladares, non? Evidentemente recoñecido como galeguista, que se concedeu pues, o Día das Letras Galegas, mas non tanto como defensor non da tendencia etimoloxista. E hai unha carta hai unha carta de Carballo Calero a que tiven acceso na que falaba precisamente mostraba o seu interese xa nun ano como 1971 sobre o posicionamento de Marcial Valladares, ese posicionamento etimoloxista, e especulaba Carballo Calero que ele acabou por non publicar a súa gramática por causa do éxito que tivo a gramática de Saco e Arce, que realmente aquí estamos ante unha gramática que tivo un éxito enorme, foi a gran responsable, digamos, da victoria das teses foneticistas, digamos, no proceso codificador nesa altura, non? E precisamente Carballo Calero sinala tal vez que o éxito desa gramática de Saco e Arce fixo que a gramática de Valladares non fose publicada, aínda que posteriormente Valladares tivo intervencións, e tivo intervencións mediante artigos, defendendo esas tesis etimoloxistas, non? Pero tal vez de ter publicada esa gramática no seu tempo, tal vez a historia podría ter mudado algo, no sentido de máis autores defenderen, non? As teses etimoloxistas. Pero non só está Marcial Valladares. Evidentemente, como dís, hai por problemas de espazo, pois non podes dar conta de todos os autores, moitos deles descoñecidos que defendían esas teses reintegracionistas até o punto de postular pois, o NH e o LH. Estou pensando pois, en Correa Calderón, pero que depois na Sociedade Nacionalista Pondal pois, está un Ricardo Flores que xa directamente escreveu cunha normativa pois moi próxima a que coñecemos da GAL, non? Entón, estamos ante persoas moi importantes, pero que foron silenciadas de maneira interesada por causa diso. De facto, o caso que comentas de Valladares é como bastante sangrante, digamos, que o primeiro romance, ou o dito primeiro romance en lingua galega, o Maxina unha filla espuria, que no texto original aparece non con X, senón, se non me engano, con X. E que nunca máis apareceu grafado tal e como escreveu o autor, vamos. Sí. E o interesante tamén era o interese que tiña Carballo Calero en 1971 xa sobre a posición ortográfica de Marcial Valladares, que eso a mí tamén me pareceu un punto a ter en conta. Xa nun ano como 1971, ele xa estaba pois mostrando moito interese, non? Mostrando moito interese por como escribían, non? Os galeguistas históricos, non? Pois pronto, de facto, a respeito das posicións como dicíamos, de grandes bultos da historia do galeguismo en xeral, a este respeito, dicías nun artigo no PXL, cando publicaste unha carta, unha parte da correspondencia entre Carballo e Piñeiro, non? Cito textualmente como dicías no artigo. A tradición do galeguismo histórico, a recorrente utilización de expresións como a tradición do galeguismo histórico sempre foi luxista, lexitimaba as teses do integracionismo, mas paradoxalmente tamén paralizaba o coñecemento profundo do que na verdade fora unha historia de lutas normativas. Non sei se dá para desenvolver esta idea, non? Porque realmente este discurso eu penso que está bastante de lado, non só na historiografía oficial, digamos, ou na divulgación máis oficial ou máis institucional, senón que tamén do lado do reintegracionismo é pretendido dar unha visión de iso, de que a tradición galeguista era reintegracionista e pronto, eu creo que a proposta que fase
ben interesante e sí, parece que ten pouco espazo, vamos. Non sei se querías... Sí, claro, esa frase que cito no artigo é unha frase pronunciada foi feita por Xavier Castro, non? O historiador Xavier Castro nun libro que publicou que se chamaba pois o galeguismo na encrucillada republicana. E era unha frase pois que leron moito os defensores do reintegracionismo e como conviña evidentemente as teses reintegracionistas, posteriormente foi moito utilizada. Mas do meu punto de vista, evidentemente, para min pois é unha frase que paraliza o que é o coñecemento profundo do que foi o proceso de codificación normativa, no sentido de que si toda a tradición galeguista foi lusista ou reintegracionista, para que investigar, para que coñecer realmente o proceso de codificación normativa, para que coñecer pois as luitas que existían. E na realidade que non é así. A realidade, cando eu fun investigando ou pesquisando sobre a historia do reintegracionismo, fun apercebendo de que, ao final, pois, é unha luta de élites, como diría o Mario Herrero, pero unha loita entre dúas tendencias e dúas correntes. E gaña unha, non? Gaña unha, evidentemente. Sabemos perfectamente quen gañou. Pero a loita, durante moitos momentos, é encarnizada e dase nos voceiros máis importantes na altura, tanto no período do regionalismo, como é Galicia Revista Regional, como é a Revista Gallega, como posteriormente nos órganos máis importantes do nacionalismo galego, como a Nosa Terra, non? Tamén, o mellor tamén isto é anecdótico, mas dase tamén en períodos onde a dinámica política do galeguismo non era tan forte, non? É dicir, os debates en torno ao proceso de codificación normativa e o proceso e en torno a grafar, por exemplo, con grafía etimolóxica ou non, dase en momentos en que o nacionalismo, o galeguismo, vira máis cara a un galeguismo de tipo cultural, non? Isto tamén me parece interesante resaltalo. Sí, falábamos antes fora de cámara que a historia do isolacionismo si está escrita, non? Que non fai falta un libro deste tipo porque divulgouse a historia do isolacionismo e puxose o nome de Historia da Lingua Galega, non? Sí. Pronto. Mas o que comentas, por incidir niso, non? Mas o isolacionismo hoxe en día non recoñece, aínda que e teñen estudos académicos, eu mesmo utilizo empreguei a tese de Enrique Monteagudo e vese, coñece perfectamente sobre todo no que é o período do nacionalismo galego, non? Os debates normativos que había que hacer, eles saben perfectamente tanto na nosa terra como posteriormente en el pueblo gallego, non? Coñecen, non? Mas depois non son capaces de recoñecer que, ao igual que en toda Europa e en moitas outras nazóns, que houbo estos debates entre partidarios de voltar ás orixens. A min, eu gosto de utilizar esta expresión, porque ao final é unha expresión que utiliza unha historiadora que tamén referencio no meu libro, Anne-Marie Théis, e que estudou os nacionalismos na Europa e a construción das linguas e das nazóns, que é un tema moi interesante. Ao final, os debates en toda Europa e a Galiza, neste caso, non está isolada nisto, máis ben ao contrario, é entre voltar ás orixens ou construir unha normativa ex novo, ou facer, o que digo eu, a inventio do galego, non? Ao final, triunfou as teses da inventio do galego, non de voltar ás orixens, non? Pero moitos galeguistas querían voltar ás orixens, non? Querían voltar por utilizar unha expresión de Carballo Calero, non? Que utilizaba moito, voltar ás raigañas do idioma, non? E, de facto, os debates danse, sobre todo, no século XIX, finais do século XIX, cando se ten un coñecemento máis profundo de toda a literatura medieval, que iso é un contexto moi importante. A estrutura do libro distingue, máis ou menos acabas de dar unha das chaves para entender a cronoloxía, non? Distingue a historia do reintegracionismo en antecedentes, que sería máis ou menos ata esta época que distide, cando comeza a haber xa un debate máis con un coñecimento de toda a tradición medieval e tal, e a partir de, ata aí chegarían os antecedentes e a partir de aí comeza, o epígrafe do libro é após 1976.
A primeira parte, pois iso, abranxe até estes debates que dicíamos, e cuanto a segunda, narras penso que 3 capítulos, un sobre a década de 40, a recuperación da literatura e dos usos públicos, digamos, moi devagariño, depois a renascenza da consciencia galego-portuguesa na década de 50 e 60 e xa a partir dos 70 os primordios do que sería o reintegracionismo moderno e do que hoxe coñecemos como reintegracionismo. Entón, que papel xogaron neste lento proceso de reconstrucción ou na criación desta xa non só do reintegracionismo como tamén de todo o tecido cultural galego, os axentes portugueses, Rodríguez Lapa, que é sabido que na época de preguerra o relacionamento da xente de nós, pois mesmo con Rodríguez Lapa, non? Ou con outros axentes portugueses era ben estreito, mas agora, depois da guerra, que papel xogan os axentes portugueses neste proceso de reconstrucción? Bon, do meu punto de vista, se há un axente portugués que xoga un papel fulcral, non? E decisivo neste contexto, non? Depois de 1936, ese é Rodríguez Lapa, non? O que acabas de citar. É pois, o paradigma, non? De portugués amigo da Galiza, un amigo desinteresado, que xa mostrou interese anteriormente, o 36, porque xa tiña escrito nalgún voceiro do nacionalismo, incluso postulando pois esa unificación ortográfica, esa necesaria unificación ortográfica co portugués do galego, en concreto na revista Nós, se non me trabuco, e depois, posteriormente, continúa o relacionamento cos galeguistas que fican. Sobre todo, pois, o Grupo Galaxia, evidentemente, non? É dizer, ten un relacionamento, eu puiden, pois, a través da Fundación Penzaol, onde se recolle toda a correspondencia entre moitos dos bultos de Galaxia, Xaimilla Couto, Piñeiro e o propio, bueno, Carballo Calero, evidentemente, e o propio Rodríguez Lapa, pódese seguir moi ben ese relacionamento e penso incluso que é unha figura que merece un estudo moito máis profundo, non? É dicir, o relacionamento que tivo Rodríguez Lapa con Piñeiro, con todos os galeguistas. E un dado interesante é que estes galeguistas do Grupo Galaxia acudían a ele sempre os axudaba cando lle pedían materiais relacionados pois coa lingua, non? E xa desde 1965 ele, posiblemente xa de maneira informal e depois mediante correspondencia, xa abogaba, xa postulaba que o galego e o portugués debían ir camiño dunha unificación ortográfica e hai cartas deses anos de 1965 onde defende precisamente e procura que Piñeiro, pois iso, que estes galeguistas adopten, ¿no? Esa posición, ¿no? Como sabemos, infructuosamente, evidentemente. Pois, sí, e nesta altura, cando, xusto antes da tomada de posición da que agora falaremos de Lapa, que segundo contas no libro para ti foi totalmente decisiva na criación de bandos nítidos, digamos, non? Ou de bandos diferenciados e con discursos propios, un pouco antes a autoridade en materia lingüística detiña quase en forma de monopolio o Grupo Galaxia, que tiña conseguido o controlo da Real Academia Galega, que era a máxima institución cultural da Galiza, digamos. E a súa principal oposición viña sendo exercida desde o nacionalismo de esquerdas, non? Na UPG, na Unión do Pobo Galego, a partir dos 63-64, e tanto na clandestinidade como tanto na clandestinidade cá na Galiza metropolitana, digamos, como fora no exilio, en volta de, pois iso, ideas marxistas-leninistas anticoloniais que estaban a guiar os procesos de libertación nacional decorrentes naquele momento por todo, digamos. Porén, o grande confronto desta época, a grande oposición, foille colocada a RAG non directamente por estes grupos, aínda que hai un certo relacionamento do que podemos falar máis adiante, mas desde un instituto universitario. Criouse o Instituto da Lingua Galega no ano 71
como un centro de investigación da USC que tiña aprobado públicamente a súa competencia técnica, que dizer, era unha cousa coa que a Real Academia contaba só parcialmente, que dizer, estaba en materia lingüística, digo, que dizer, no tema da literatura si estaba a obra de Carballo, mas no tema da lingua estaba a gramática de Carballo, e publicaron unhas normas no ano 70, mas moito un posicionamento moito fraco, non? E apareceu o ILGA que probou a súa capacidade de colocar no campo mesmo da romanística internacional os estudos sobre a lingua da Galiza. Da lingua da Galiza, nomeadamente da lingua galega, que dizer, da lingua galega non portuguesa, que era o posicionamento que colocou o ILGA. E o desencontro entre o ILGA, entre o ILGA e a RAP, pronto, derivou depois nun acordo que chega ata onde hoxe, vamos, ata o que coñecemos hoxe, non? Houve unhas primeiras normas no ano 77, onde houve unha participación reintegracionista tímida, digamos, e depois xa culminaron coas normas que hoxe coñecemos. Entón, como xulgas, que dicer, cual xulgas que foi o ritmo o que o reintegracionismo foi ficando de lado? Porque, bon, como dicía, dices no libro que o papel de Lapa foi fundamental e a partir dese desencontro no 73 con Piñeiro foi como un ponto de inflexión a partir do cual comezan a organizarse os bandos, mas como xulgas que foi ficando o reintegracionismo de lado en todo este proceso? Sí, bon, primeiro foi conformándose e depois ficando de lado, non? É o paradoxal do asunto, porque acontece que había moitos asentes individuais que xa tiñan unha intuición, porque moitas veces, temos que pensar que moitas persoas chegaron de maneira individual á conclusión de que o galego e o portugués son a mesma lingua e que deberían escribirse igual, e é por mera intuición. E dicer, falábamos tamén na previa precisamente diso, das rupturas, non? que se producen no galeguismo ao longo da historia. E unhas rupturas que fan imposible a transmisión pois das tradicións anteriores, a transmisión, por exemplo, neste caso, dos debates normativos que houbo antes de 1936. Entón, depois de 1936, há experiencias, a persoas, hai asentes que chegan moitas veces sen coñecer o pasado, sen coñecer esa tradición anterior a conclusións reintegracionistas e vaise conformando un grupo. Mas aí, claro, que é o punto, cual é o punto que vai conformando ese grupo? Pois temos, pois, evidentemente, a Valentín Paz Andrade, non? Con toda unha produción moito interesante, non? No sentido da aproximación, non? Entre o galego e o portugués, sobre todo polo seu interese co relacionamento pois co Brasil a través da FAO, non? El vía precisamente hai unha oportunidade no Brasil, non? Na que Galiza, pois, de aproximarse lingüísticamente ao galego e portugués, a iría a gañar, non? Mas é de maneira moi individual, non? E tamén temos outras persoas tamén, pois, en Londres, non? O grupo galego en Londres, que temos un Carlos Durán, que tamén de maneira moi intuitiva, eu cando falei con el para a breve historia comentábame iso, non? Eles non coñecían a historia, o proceso de codificación normativa, estos debates que existían antes, de maneira que chegaron ás teses reintegracionistas de maneira moi intuitiva, non? E depois temos unha xente que é Rodríguez Lapa. E Rodríguez Lapa non intervén por acaso. E dicer, cando decide intervir e escrever o artigo, non, por a recuperación literaria do galego, faino consciente, perfectamente consciente do contexto no que vai intervir. O contexto no que vai intervir. O contexto no que vai intervir é un contexto histórico de oficialización do galego. E, polo tanto, ele consciente, porque xa viña con anterioridade, incluso antes do 36, pero despois no 65 tamén, defendendo que o galego e o portugués se aproximasen ortográficamente, mas agora decide facelo públicamente e a través dunha revista como é Grial, non? Decide facelo públicamente. Entón, iso
foi, para min, do meu ponto de vista, obviamente, un facto fundamental. Por qué? Porque fai un posicionamento público en favor desa aproximación ortográfica e porque obriga a outros asentes, neste caso a Ramón Piñeiro, a tomar posición. E toma posición contrario, é dicir, contraria ás teses de Rodríguez Lapa, de maneira que até historiadores, digamos, como Ramón Villares, teñen asinalado que precisamente aí se produce unha ruptura con esa tradición, digamos, que lusófila do galeguismo, ¿no? E moitas veces moi retórica, ¿no? O galego e portugués vemos moitas declaracións nese sentido tamén do mundo da galaxia, non? No sentido, pois, de defender esa proximidade lingüística, retórica moitas veces, que non se manifesta na praxe, mas cando intervén Rodríguez Lapa, obriga a tomar posición. E aí, curiosamente, eu, a través da investigación de arquivo na Fundación Penzol, vin como o propio Ramón Piñeiro que facía foi chamar a galeguistas de recoñecida autoridade no campo galeguista, como era o caso de Álvaro Cunqueiro, como era o caso de Otero Pedrallo, para que se posicionasen públicamente en contra das teses de Rodríguez Lapa e escrevesen artigos posicionándose en contra. Mas, ao mesmo tempo, esta polémica axudou a visualizar esta tendencia, de maneira que todas aquelas persoas que de maneira individual, intuitiva, chegaran ás mesmas conclusións que chegara Rodríguez Lapa, foron tecendo unha rede e foron conformando ese reintegracionismo, non? É dicir, pois o Grupo Galego de Londres, os Irmandiños, Montero Santalla, toda esta xente foi, digamos que, depois tendo lazos e comunicándose entre eles e deron conformado que posteriormente xa o reintegracionismo organizado, non? Non sei se me desviei un pouco da pregunta, pero... Non, mas, vamos, se o fixeste, a verdade foi certamente interesante. Esta perspectiva gosto de tela. Pronto, inda que pasamos así un pouco con velocidade futurista sobre toda esa década de 70, eu gostaba que construíses tú esta parte do relato, digamos, non? A partir de 1970 ocorre isto que estamos a falar agora, o debate entre Lapa e Piñeiro, as tomadas de posición quase forzadas de bultos, na altura importantes bultos do galeguismo en diferentes medios, quer do galeguismo ou non, porque o artigo a resposta de Cunqueiro, penso que foi no Faro de Vigo, que era unha cousa... Sí, foi no Faro de Vigo, que era perder director. Entón, como que comezaron a surxir códigos normativos a unha velocidade aceleradísima, coa perspectiva da introducción do galego no ensino, ademais, non? Xa era unha cousa que era urxente, que había que solucionar de alguna forma, e comezan a aparecer, pois iso, en serie, a proposta de Lapa, que pronto non é un código normativo como tal, non é unha proposta prescriptiva, mas si é como un programa, digamos, non? Unha proposta programática, digamos. Aparece iso, aparecen as bases de que xa falamos, as propostas da ASPX, as propostas, en fin, máis adiante o estudo da GAL, mas iso, no ano 82, de repente, houve ademais retrotraéndome outra vez, houve unha proposta das que ian ser as primeiras normas oficiais, non? As normas da Comisión de Carballo, da Comisión Lingüística da Xunta. Non sei se se cortou aí ou sigo estando eu en antena. Tiago, parece que perdemos o José por momentos. Non? Bom, pois a ver se volta. En cualquier caso, retomando un pouco a pregunta que me ia formular, non? De todo ese proceso, se queredes, poso falar, en todo caso. A ver se volta. Está congelado o José. Está congelado, sí. Olha, tinha aqui uma pergunta, já agora aproveito. Uh-huh. O Mário Herrero.
Pois sí, o caro Mario ten moita razón. Unha histeria do reintegracionismo sería tamén unha idea moito boa, a dicer verdade, non? Porque tamén é unha parte desa intrahistoria, non, do reintegracionismo que evidentemente non podía saír nun libro como Abrir a Historia, mas tamén ten certo interese ás veces, non? Esas luitas tamén entre nós mesmos dentro das organizacións, non? E esas histerias. Temos o José de volta. Debeu de ser un problema coa miña conexión, aparentemente. Sí, Desculpa. Nada. Pronto, pois podemos retomar, non sei até que se o Tiago Alves nos pode dar porque eu non sei en que momento se deixou de ouvir e cando é que ficou a conversa. Pois estabas a falar... non te consigo ajudar. Pronto, Sí, podemos... Tiago. Podemos... Retoma tú. Non, podemos retomar desde a pregunta, iso, depois da proposta da que ia ser as primeiras normas oficiais, non, da Xunta, da comisión dirixida por Carballo Calero, na que había varias opcións representadas, parecía que esa ia ser, non, o grande momento do consenso e tal. Esas normas, finalmente, por varios motivos, acaban non sendo, sí sendo aceites, mas posteriormente sendo derrogadas, e nun momento de efervescencia do debate chegan as normas que hoxe se ven que reformuladas seguen sendo as vigorantes na Galiza, que son as do ILGA e a Real Academia Galega. Entón, non sei se podías dar o teu parecer, inda que xa o deste parcialmente, ademais de no libro, no documentario que preparou a través, non, do decreto Filgueira, que é un pouco onde se narra esa historia. Eu gostaba que colocases o teu propio relato sobre esta historia, sobre esta... Sí, sobre ese contexto, digamos, de aparición de diferentes códigos normativos, non? Sí, nese sentido, no libro cito a un lingüista, Johannes Cabaté, que tiña unha feliz expresión, do meu punto de vista, moito adecuada para ese contexto. E ele falaba, pois, da época das 1001 normativas, non? E, de facto, é que así, aparecen, como ben dices, moitísimos códigos normativos. Eu acho que tamén é propio, pois, dun contexto precisamente, pois, de oficialización do galego, e na que nese contexto, evidentemente, há diferentes asentes interesados en colocar a súa proposta normativa, non? E asentes en que há diferentes propostas normativas, mas digamos que unhas non se diferencia tanto das outras, non? E ter a proposta, por exemplo, pois dese mundo académico que ten ese pedigrí, non? Ese pedigrí académico, non? Como é Constantino García, non se diferencia moito, a dicer verdade, da proposta da RAC. E precisamente por iso acaban confluindo. Há unha confluencia evidentemente moito interesada, porque o propio Piñeiro estaba moi interesado en contar, digamos, que coa autoritas ou digamos que autoritas do mundo académico, non? Que tiña triunfado pois a través da Constitución do Instituto Galego da Lingua. E de facto, incluso nun libro de conversas de Xosé Manuel Beiras, dio así, dicer, comezou, digamos, que a ter moita relación con Constantino García, dicer, a formar parte dese núcleo, non, da Mesa Camiña, de Ramón Piñeiro, e, digamos, que a figura de Carballo Calero, pois, deixou de ser unha figura que era central, porque non esquezamos isto, é dicir, Carballo Calero foi quen fixo a maior parte dos códigos normativos de Galaxia, digamos, non? É dicir, entón, era unha figura central, tanto no mundo Galaxia como na RAC, e que, aproveitando tamén o seu aposentamento, pasa a ser unha figura periférica, sobre todo porque xa, como decía antes, nun ano como 1971, ele mostraba xa interese por ese, como era ese proceso codificador, había outras alternativas para codificar o galego, e posteriormente viuse que esa mudanza foi así, foi nese camiño, non?
Entón, conflúen, e de facto conflúen, porque depois da proposta da Comisión de Carballo Calero, moi criticadas, evidentemente, polas incoherencias, segundo eles, por parte do ILS, conflúen e adoptan unha normativa que finalmente será a Asnomiga, de maneira que o mundo isolacionista, ¿no? O mundo autonomista consigue ter, digamos que, unha certa unidade, ¿no? Sobre todo, pois, co mundo do galeguismo cultural, fundamentalmente, e tamén co marchamo da oficialidade, evidentemente, e os poderes que iso outorga, evidentemente. Temos que pensar que houve aí uns meses, precisamente, entre a norma que fixo esa comisión de Carballo Calero e posteriormente a Asnomiga, que foron uns meses en que apareceron libros de texto escritos, non escritos, pero apareceron libros de texto cunha visión da lingua e cun discurso da lingua moi reintegracionista, onde podíanse ver pois libros escritos, por exemplo, libros de texto de María do Carmo Enríquez Salido, onde se podía ver pois un mapa da lusofonía, por exemplo, ¿no? E a presenza do galego, pois como o galego como unha lingua dentro dese diasistema lingüístico, ¿no? Entón, eu penso que eles deberon ver aí, ¿no? Ante a aparición deses textos, deberon sentirse con un medo atroz e por iso decidiron rapidamente chegar a unha confluencia normativa, evidentemente, entre dúas propostas que tampouco diversían tanto, ¿no? E depois, evidentemente, tamén há certas diversencias. Há unha normativa de mínimos reintegracionistas, ¿no? Que é a que adopta finalmente o nacionalismo de esquerdas, o nacionalismo mayoritario, e alén diso o nacionalismo que ten a maior presenza e social, ¿no? E son os mínimos reintegracionistas porque non esquezamos que un dos bultos en materia lingüística do nacionalismo galego posicionárase en contra da proposta de Rodríguez Lapa e ese foi Francisco Rodríguez, ¿no? Entón, non é que o nacionalismo galego sexa contrario ás teses de Rodríguez Lapa, máis ben é unha cuestión estratégica, de tempos, non? Moitas veces. E a filosofía dos mínimos reintegracionistas, que se chama así precisamente, é esa, unha cuestión de estratégica e de tempos, non? Mas, a final, desgraciadamente, digamos que o campo do autonomismo gañou esa batalla, digamos, ¿no? É dicir, no 2003, todo ese mundo dos mínimos reintegracionistas finalmente, pois, con tamén unhas pequenas modificacións normativas, pois, pasou o campo do isolacionismo, ¿no? E iso, eles incluso agora, nos seus traballos académicos, xa recoñecen a esos mínimos reintegracionistas dentro da súa tendencia autonomista ou isolacionista, ¿eh? E é unha cousa bastante curiosa, ¿no? Esa apropiación que ás veces se fan, xa non só dos documentos históricos deturpándoos e colocando xis, sino tamén de movimentos que na súa orixe eran moi críticos con eles, ¿no? E ás veces, agora mesmo tamén o siguen sendo, ¿no? A dicer verdade, mas apropianse desa tradición porque, a dicer verdade, é o nacionalismo mayoritario, non? E depois, evidentemente, no campo do reintegracionismo non esquezamos que está a Constitución da GAL, non só da GAL, tamén están as Irmandades, tamén está a Asociación da Amizade de Galiza-Portugal, é dicir, existen outras estruturas, e entón tamén ese campo, con diversencias, tamén non esquezamos, porque aí tamén non aparecen reflectidas no libro, non quer dicer que non existan as diferencias que existían entre aqueles partidarios do portugués padrón e da normativa GAL, evidentemente, mas digamos que a Constitución, tanto a aprobación da Asnomiga como a Constitución da GAL axudan a que esa época ou ese contexto de 1001 normativas pois fique máis pois menos diverso, digamos, non? Sí, pronto, de facto, falábamos tamén antes fora de cámara que non se pode ou non é conveniente focar debates como este como un debate simplemente teórico, non? A maioría dos traballos que hai son de análise do discurso, non? Que dicer, pois este autor desta tendencia di isto e esta autora desta outra di esta outra cousa, non? Senón que son debates reais entre persoas reais e axentes nun campo no que se pretende unha posición central e o que se persigue a legitimidade, non? Que dizer, tanto
pues, como día o título do Mario Herrero, un conflito entre elites, non? Sí, e unha legitimidade que paradoxalmente non conseguen por parte do que é o nacionalismo mayoritario, a final, realmente, a base social das persoas que defenden o galego, evidentemente, non? E dicer, conseguen a legitimidade, curiosamente, daqueles que, non? Que son os asentes do nacionalismo español na Galiza, non? Entón, isto é tamén unha leitura tamén a ter en conta, non? De facto, baseándose simplemente nos textos, non é unha cousa que se faga, ou a leitura que eu fago, que non é unha cousa que se faga simplemente desde as instancias oficiais, digamos, non, ou desde o institucionalismo, o tema de os mínimos, ou xa desaparecidos, fosen unha posición autonomista, senón que, quero dizer, o traballo do Pablo Sánchez Vidal, por exemplo, si o coloca no que chama orientación autonomista, mas tamén o Mario Herrero, bueno, el emprega o termo diferencialismo, mas, embora si recoñeza que son non oficialistas, non, digamos, que están contra de quen produce os textos autonomistas, máis tal, si coloca o texto nunha corrente pois iso, que chama diferencialista, non? E é curioso como, a medida que se vai asentando tanto a democracia liberal española quanto a autonomía na Galiza ou tal, e a medida que se van conformando os grupos, vaise convertendo posiblemente nun debate máis heterónomo, digamos, non? No que o tema lingüístico é case o de menos. Por iso, tal vez, a posición dos mínimos sexa que é. Quer dizer, nós os textos e as formas lingüísticas que recoñecemos son estas, mas non recoñecemos a autoridade que está a compulsalos, entón propomos un texto diferente. Ainda que non podemos aproximar finalmente. Sí, porque ao final, ao non concordar no discurso e non legitimar pois a este tipo de institucións, evidentemente, podían ter viraron cara ao isolacionismo, ¿no? No 2003, pero podían ter virado cara ao reiteracionismo, non esquezamos, non? E dicer, do meu punto de vista, viraron cara ao isolacionismo, cara ao autonomismo, por unha cuestión política, por unha cuestión de entrada do nacionalismo galego nas institucións do poder. Sabían que ian entrar nas institucións do poder e era necesario resolver a cuestión normativa, non? E do meu punto de vista foi por iso entraron. Mas, aínda agora vemos polos órganos de expresión do nacionalismo galego, non? Que non están, digamos, non recoñecen a autoridade en materia lingüística do isolacionismo, aínda hoxe en día, non? Dicer, iso eu acho que, facendo unha leitura dos órganos de expresión, pois do Nós Diario, do Sermos Galiza, etc., pódese ver claramente, non? Eu lembro que cando estaba estudando Direito, pregunteille ao Francisco Rodríguez, que é, pois eso, a máxima autoridade, non, en materia lingüística do meu punto de vista, non, dese mundo do nacionalismo, para cuándo, non, o NH, para cuándo a adopción do NH. E ele opinaba que dentro de 20 anos, sí, sería o momento, non? Entón, iso, os 20 anos, evidentemente, xa pasaron. Mas sí que dá para ver cual é o posicionamento deste tipo de axentes que ven o reiteracionismo como unha zón factível, desexável, posível, mas gradualista. E tamén o vían así moitos galeguistas do período anterior a 1936. E incluso falamos dun bulto como Vicente Risco. E hai que dicer que, aínda que se chamaba o home das xotas, como ben decías, tamén cando foi o momento de tomar unha posición máis a favor, pois, de escrever a normativa ortográfica máis próxima ao portugués, e dicer, cando Correa Calderón se manifestou claramente en favor de escrever con LH, con NH, de aproximar o máximo posible o galego portugués, Vicente Risco
que ele tiña 41 anos e Correa Calderón tiña 26, e dicer, Vicente Risco nesa altura era a máxima autoridade, o máximo teórico do nacionalismo galego despois da publicación do seu famoso libro, Teoría do nacionalismo galego, parou os pés a Correa Calderón e dixo que non era o momento. Non? E dice, até ese galeguista que era acuñado como Medasotas, nun momento que podía ser tamén decisivo, e que galeguistas da nova xerazón e que eles se recoñecían como a nova xerazón galega, porque así ten un artigo intitulado o propio Correa Calderón, pois o bulto non, do nacionalismo galego pois dixo que non. Entón, ese tipo de posicionamentos, como vemos, non só existiron pois eso, na actualidade con Francisco Rodríguez, non? Sino que tamén existiron anteriormente. Non? Ben, no debate houbo, pronto, tal vez o momento máis importante do debate e o máis importante para o devir do galego escrito foi cando aparece un texto legal que recoñece, xa sen meternos, porque aí sí que nos podemos eternizar no tema de se a norma é oficial ou non, mas aparece un texto que recoñece que hai unha norma propia da lingua da Galiza. Non? E iso dá, e a legislación que a partir dela se desenvolve permite uns métodos punitivos, tal vez sexa a palabra, contra docentes que non a recoñecen, contra autores que fican nas marxes do circuito editorial, digamos, polas súas historias gráficas. Entón, non sei se, pronto, se podes falar disto sobre os primeiros anos. A dicer verdade, dame un pouco de mágoa porque no libro ficou nunha nota a rodapé, e como tantas outras cousas que pola necesaria brevidade nun libro destas características, que non esquezamos que o objetivo do libro era divulgativo, fundamentalmente, non ficou moito mencionado pois esa represión que houbo a moitos docentes, profesores de secundaria, moitos deles, non? Que por ter unha zona gráfica diferente e por escrever en galego e portugués, pois foron represaliados, non? E así foi, e hai algúns casos que cito no libro, no caso, por exemplo, do Mario Alonso Noceda, que coñezo personalmente e que foi represaliado e tivo moitos problemas no seu colexio na illa e que aparecen, e para calquer persoa que teña interese nestes temas, pois aparecen referenciados na revista Galia, en profundidade, todo o que aconteceu. Non foi o único caso, evidentemente, hai máis, por exemplo, dun profesor de Física e Química de Pontevedra, do Xesús Sánchez, Xesús Pérez Vieites tamén, e dicer, foron persoas que foron represaliadas, ás veces polos seus propios compañeiros, ás veces polas direccións dos centros ou incluso, evidentemente, pola inspección educativa, e con consecuencias pois para os seus traballos. E que acabaron por organizarse, evidentemente, nos anos 90 nunha organización que se coñecía como docentes contra a represión lingüística, non? E bon, é un tema, a verdade, que dá para investigar, para pesquisar e sería interesante tamén traballar nele. Hai un traballo, se non me engano, que tal vez estixas a citar mal, mas eu xuraría que é un traballo da María do Carmo Enríquez sobre o tema, un traballo de 10 páxinas neste volume colectivo que publicara a través hai xa anos, no que dá conta de todas estas cousas, a verdade, é extenso o traballo sobre o tema. E antes desta organización máis envolvida especificamente neste labor, sí que a función da GAL nun primeiro momento foi esa ou unha parecida, digamos, non? Que os diferentes reintegracionistas tivesen unha referencia, non? Tivesen criar unha rede na que se pudesen desenvolver pronto, non só de forma teórica, quanto tamén na súa práctica e ter a quen referirse, non? Ou a quen acudir con casos como este. A partir da creación da GAL, no ano 81, que ven de celebrar os 40 anos agora, o reintegracionismo atravesou varias etapas, non? Unha primeira, falábamos antes, unha primeira
nos anos 80 máis academicista, digamos, non? Cos congresos internacionais da lingua galego-portuguesa. Depois, a partir de aí, nos anos 90, unha máis de, non sei se de expansón tamén, tal vez, non? Na que a GAL perde centralidade en favor da creación dos chamados movimentos reiteracionistas de base, os grupos reiteracionistas de base, que diga. E a adopción por parte de organizacións sobre todo independentistas de esquerdas na Galiza da norma da GAL. E a partir de aí, co novo milenio, muda tamén a dirección da GAL, a presidencia da GAL, que diga, e o perfil do reintegracionismo pasa a ser diferente. Non sei se poderías acompañar todo este percurso tal vez sexa moito, mas a viraxe do tal vez sexa da imaxe pública da GAL, non? De ser un órgano máis académico, depois a ser unha cousa de traballo máis de rúa e o paradigma no que entramos agora, o comezo. É que a evolución da GAL ou a evolución do reiteracionismo, porque ás veces o reiteracionismo e a GAL, non? Nos anos 80 quase, non? Pode ser o mesmo, non? Ainda que tamén había outras organizacións, non? As etapas que acabas de comentar parece son de todo lóxicas do meu punto de vista nun movimento que está a crescer, non? E dicer, nun primeiro estadio en todos os movimentos, e tamén o vemos, non? No nacionalismo galego, pois há unha fase de elaboración teórica, non? Está unha fase de construción das organizacións, non? E aí está pois a construción da GAL, a construción dun marco teórico no que o primeiro objetivo, sobre todo, pois era por as bases da teoría reiteracionista, do discurso, non? E da ideoloxía reiteracionista, e combatir o discurso isolacionista, non? Entón, é lóxico que fose así, non? E que fose unha fase, pois, onde o máis importante fosen os congresos que organizaban, non? A revista Galia e documentos como Estudo Crítico, que para moitos de nós que nos socializamos no reiteracionismo nos anos 90 era, pois, a auténtica Biblia, non? E dizer, acudíamos ao Estudo Crítico, pois, para ter argumentos para combater, non? O isolacionismo. Mas, como todo movimento, e o reiteracionismo pois era un movimento pois moi minoritario, e iso pois a que recoñecelo así, non? Necesita evidentemente expandirse e entón moita xente, sobre todo as novas xeracións nos anos 90, nun contexto non esquezamos de crecemento do nacionalismo galego e de incorporación de novas xeracións e moitos mozos, non? Ao nacionalismo galego, non? Na miña época, no liceo, por exemplo, a maior parte de nós, aínda que non falásemos galego, pois todos simpatizábamos co galeguismo, non? Un contexto moi diferente ao actual. Pois comezamos a militar e a formar parte dese tipo de estruturas, non? Entón, víamos como estruturas como a GAL que eran necesarias e que eran moi importantes para o reiteracionismo, mas non facían un traballo tamén moi necesario que era socializar, non? As teses reiteracionistas na sociedade, non? Na base, a través máis dun traballo clásico de militancia política de rúa, non? E iso foi o que eu inclúome, porque eu tamén estiven aí, non? E formei parte un pouco dese proceso e de formación dos grupos reiteracionistas de base, que eu penso que foi un momento pois moi interesante porque aí expandiuse moito o reiteracionismo a nivel de traballo na rúa, de visualización, de fuxir dos círculos académicos, do academicismo, en definitiva, da tendencia a filoloxizar, non? Parecía que un reiteracionista só podía ser un filólogo cun coñecemento profundo da lingua, non? E nós, pois, estábamos un pouco en contra disso, non? E o obxectivo destes grupos reiteracionistas de base era atrair a outros sectores diversos da sociedade, mas a eses postulados reiteracionistas. Posteriormente, como comentas tú, sí que penso que há un cambio ou unha mudanza de paradigma que aparece reflectida no libro pois a finais da década de 90 e nos anos 2000, comezo dos 2000, e eu penso que aí danse varios factores nesa mudanza de paradigma. Hai unha entrada de novas persoas nas estruturas organizativas do reiteracionismo, é o caso de Bernardo Penabade no caso de AGAL,
a que fora a súa presidenta durante, eu penso que máis de 20 anos, non sei se me trabuco, pero, bueno, estivo moito tempo. María do Carmo Enríquez Salido sai da presidencia e entra Bernardo Penabade con tamén unha xente xoven con outras ideas, non? Ideas de facer máis o orientacionismo atractivo á sociedade, non? Ideas de fuxir desa imaxe que moitos sectores do galeguismo tiñan do orientacionismo como unha especie de friki, non? Filólogo, con poucas habilidades sociais, non? E bastante, en fin, sabemos, eu penso que todos que están aquí saben do que falo. E eu penso que aí houve un cambio de paradigma. Hai persoas pois como Miguel Penas, Valentín Rodríguez Fasín, o Eduardo Malagoto, non? Que entran a GAL un pouco tamén mudando ese paradigma. Tamén outras persoas como desde o MDL tamén, non? Que se tentou unificar, aínda que despois non se conseguiu de todo, unificar a todos os grupos reivindicacionistas de base en torno a un traballo máis de rúa e de militancia. Eu penso que aí sí que hai unha visón non tan filoloxicista do orientacionismo e máis de chegar a máis sectores amplios. Pero penso que propio de un movimento que está a crecer e necesita, evidentemente, ampliar a base, non? Punto. Ben, se te parece, vamos pasar con vou dar conta de algunhas preguntas que te deixaron por aquí, no Facebook, nomeadamente. O Mario Herrero, que xa falamos, dice, caro Tiago, e para cando unha histeria do reintegracionismo? Habería moito a dicer, e non é piada. Sí. É que o reintegracionismo tantos como reintegracionistas, non? Comentábamos, non? E xa antes respostara cando tú tiveras problemas coa conexión un pouco as palabras do Mario Herrero, e a dicer verdade, pois ten moita razón. Mas eu acho que ni sequera é un problema do reintegracionismo, non? Esas histerias que temos ou esas luitas é un problema tamén a nivel das organizacións políticas en xeral, do nacionalismo, do galeguismo, etcétera, non? Que sempre pois como na vida de Brian, non? Moitas veces, non? Parecese moito, non? E no caso do reintegracionismo, pois sí, hai moitas, non? Moitas pois a GAL, entre os partidos da GAL e do Portugués Padrón, como comentaba antes, non? Que forman parte desa intrahistoria que non está recollida na breve historia, mas que tamén penso que é importante tamén citar e resgatar. E depois tamén, evidentemente, por desencontros estratégicos, non? Sobre o modo de asir, non? E últimamente, pois, con propostas como o binormativismo ou con propostas ou coa cisón que houbo dun sector do reintegracionismo, non? Que comentábamos na previa e que constituíu a asociación, non? De estudos galegos, non? Pois, claro, decir, há moitas histerias, sí, é certo. E sobre isto que me das pé a unha pregunta que che quería facer, sobre isto que dis que non sabes se será tanto unha cousa do reintegracionismo cuanto se máis ben unha tendencia inherente aos movimentos sociais ou mesmo o ser humano, tal vez non, ou a sociedade humana. Sí. Hai unha cousa que chama a atención que, de facto, tal vez se rebobinásemos o vídeo ou se depois cando vexamos no YouTube, tal vez mencionamos apenas unha muller en todo este tempo, que foi a María do Carmo Enríquez Salido, que foi presidenta da GAL durante, como dices, 20 anos, mas e no libro mencionase algunha outra, pois no século XVIII María Francisca de Isla Losada, mas pronto, que é unha participación moitas veces que aparece como marxinal ou como anecdótica ou tal. Entón, eu quería che preguntar se tú, a conclusión a que chegas da túa pesquisa, é que primeiro, se houbo certamente unha participación femenina na historia do reintegracionismo reducida ou anecdótica, se é que a historiografía ou quen se encarregou de decidir o que pasaba a posteridade e o que non, obviou esa participación e, en caso de que con efeito fose a participación anecdótica, se xulgas que
porque por as lóxicas sociais que de todas coñecidas, ou se hai, aliás, no reintegracionismo algo que o faga pouco atractivo. Antes de responderes, quería colocar unha anécdota porque sobre isto de se é que a participación non existe ou é que non se lle presta atención, ocorreu algo no aniversario da GAL, no 40 aniversario, ao final, no momento durante o acto, houve un momento de microfone aberto e a Adela Figueroa Panise colleu o microfone e dixo: eu estaba nesta asamblea entre estas 40 ou 50 persoas que puseron unha placa, mas o meu nome non está aí. Entón, claro, chama atención quería ter a todo. Ten razón, non? Sí, é unha pregunta que tamén me fixeran cando fiz algunha presentación tamén da breve historia, non? Cando fun a presentar algunhas cidades e algunha persoa do público preguntoume, mas non había tamén mulleres, non? Na historia do proceso de codificación normativa que defenderan pois as teses do reintegracionismo, non? E a dicir a verdade é que eu gostaría de poder rescatar o discurso de mulleres silenciadas e que tiveran un discurso pois en favor das teses do reintegracionismo nesa altura, non? Mas a dicer verdade, pois eu non fun capaz de encontrar, non? Neste caso, non? Non acontece noutros ámbitos así, no campo da historia da arte, no século XIX rescatouse a figura de Artemisa Gentileschi e aínda que non forman parte do canon, pois hoxe en día há moitas mulleres, non, no ámbito da pintura e noutros sectores, non, que pois que xa forman parte un pouco dese canon e están resgatadas, non? Mas no caso do reintegracionismo eu penso que tamén en xeral pois a participación das mulleres sempre foi pola miña propia experiencia persoal e a parte que xa comentamos como sempre falamos diso como algo negativo, non? Sempre foi inferior a dos homes, non? Nas organizacións políticas, non? Estou a referirme ou tamén as organizacións reintegracionistas e lingüísticas, non? E eu penso que ten máis relación con iso, non? Con que históricamente é así, aínda que hai mulleres importantes e mulleres que no reintegracionismo tiveron un papel fundamental. E estamos falando, por exemplo, da antes citada, non? De María do Carmo Enrique Salido, non? Que continúa a escrever en galego-portugués nos medios de comunicación, que iso hai que recordalo, non? Entón, temos aí unha muller que foi pois 20 anos presidenta da GAL, con unha produción teórica moi interesante, resgatando o discurso da lingua de moitos galeguistas nas revistas agalias e unha figura pois fundamental do reintegracionismo dos anos 80, que foi, alén disso, unha década moi importante, non? E depois, nos grupos reintegracionistas de base, tamén estiveron envolvidas mulleres, non esquezamos, non? No caso, por exemplo, de Ourense, podo falar pois da Irene Veiga, pois no caso de Mendiño, pois estaba Betty Arias, hai moitas mulleres tamén no caso dos grupos reintegracionistas de base e no que é o movimento asociativo, non? Mas non esquezamos que, ao final, cando facemos ou elaboramos unha historia do reintegracionismo, estamos a falar de discurso de elites, non? De elites intelectuais e gostemos ou non, moitas veces esas elites intelectuais que elaboraran o discurso no século XVIII e no século XIX maioritariamente eran homes. Eso é así. Aínda que pois que non gostemos, dicer, é así. Ben, pois xa agora sí vouche pasar varias preguntas que foron deixando por aquí e vamos ir concluindo. Fariche unha última pregunta para encerrar o acto, mas xa pronto, levamos 1 hora e 20 minutos. 1 hora e 18 minutos xa. Ben, pregunta o Paulo Terra nos Ollos, diz, claro, a pregunta foi formulada cando estábamos a falar de Carballo, entendo, diz,
acho que o desterrou totalmente foi a 7ª edición da súa gramática en 1979. Cando muda a acentuación, establece a separación dos pronomes con hífen, etc. Nese momento, Galaxia deixou de lle publicar os libros, acho eu. Pode ser, porque de facto nesa edición é tamén cando postula a nivel teórico, non? Dicer, hai unha mudanza aí en Carballo en favor, non? Desa aproximación lingüística, non? E favorecendo, non? Tamén as solucións duplas. Entón, pode ser, mas é unha cuestión tamén a investigar, creo eu, ou aprofundar, porque non o teño, eu personalmente non teño claro cual foi o momento en concreto, nin sequer teño claro si foi influenciado por alguén ou non, e poderíamos falar diso. Mas hai algunhas incógnitas interesantes sobre iso, é dicir, na propia evolución do pensamento de Carballo Calero, que, como dicía antes, xa no 71 ele, pois, reparaba no proceso de codificación normativa, en como escribían outros galeguistas, entón, sí, é dicir, pode ser que esa data sexa moi aproximada, real. Outros estudosos e historiadores, como Elías Torres, pois citan algún outro artigo, non me lembro agora moi ben se era presente imperfeito ou algo así, non me lembro ben, pero teñen outra opinión ao respecto. Sí, había quen, o Xosé Luis Rodríguez, por exemplo, dicía que o momento, iso, o punto de inflexión na ideoloxía lingüística de Carballo foi no 77, cando fixo o prólogo para un poemario de Francisco Señas Portugal, Xosé Ramón pronto, non me sai agora o apelido, o historiador da literatura. Sí, pero lembro de falar con Xosé Luis Rodríguez e de terme dito precisamente iso que comentas. Pronto. Pois, e hai aquí que empede un segundo volume da obra. Dicen, breve historia, segundo volume. Pois, a dicer verdade, materiala moitísimo. E, de facto, claro, eu, por diversas circunstancias persoais, non? E demais, pois non continuei investigando 2 anos máis e continuei encontrando moitas cousas, non? E para mí o libro ten moitos defeitos, a dicer verdade. Ten moitos defeitos que gostaría de que se podesen resolver, non? No futuro, non? Ratas varias e non só iso, sino algunha xente que ficou fora que debería estar dentro, algún grupo reintegracionista ao mellor que por problemas de espazo mellor non ten o peso que debería ter, mas cando levaras unha breve historia ao reintegracionismo ou cualquier outra historia, sempre estás sometido evidentemente á crítica, non? Como ten que ser, non? E é pois, o que asumimos tamén as persoas que escribimos este tipo de libros, non? Mas sí, faltan moitas cousas. Eu, pois, por exemplo, para o proceso de codificación normativa na época do nacionalismo, pois hai figuras pouco coñecidas dunha organización que se chamaba Juventud Antoniana, onde estaba pois Frai Atanasio, que era un membro da Real Academia Galega que mostraba moito interese co proceso de codificación, que postulaba que o galego e o portugués se debían escrever igual, e que remitía a esos textos medievais, non? Para defender esas posturas, pero mas há moitísimos casos aínda moi pouco coñecidos. Eu creo que, espero que a breve historia teña servido para socializar precisamente esas luitas normativas que existían, non? No proceso de codificación, non? Que non era ben unha tradición lusista, sino que había moitas persoas, e como decíamos antes, moitas persoas contrarias as teses reintegracionistas e, curiosamente, ás veces as oposicións que existían eran porque moitas destas persoas entendían o galego como unha lingua propia para a poesía, moitas veces, mas non para un discurso pois para todo, pois científico ou para falar de cualquier cousa, non? E é interesante ás veces tamén como se ven os defensores do reintegracionismo na época do nacionalismo. Eles mesmos se ven como os galegos futuristas, non? Eles víanse como
pois o galego, no, si ten futuro, pois é por ese camiño, no? Entón, quedan moitísimas cousas por investigar e o reintegracionismo aínda ten moita historia, evidentemente, que contar, non? Pronto. O propio Paulo colocaba agora tamén no Facebook, dicía que há quen diga que foi o artigo de Lapa en Coloquio Letras que fez Carballo decidirse no camiño do reintegracionismo. Pronto, Sí, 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 sí. posteriormente en Grial, o que foi criticado posteriormente por Piñeiro en Grial. Sí, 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 sí. Pois... Pode ser. É difícil, dicer, xa temos un coñecemento bastante, en cualquier caso, profundo. Dicer, eu lembrome mesmo a carta que facía referencia antes, a carta que escribiu Carballo Calero, moi pouco despois de aprobarse as Nomiga a Piñeiro. É unha carta que non podo entrar na breve historia do reintegracionismo, pero é unha carta fundamental, fundamental. Sobre todo porque temos que pensar que aqueles que defendían ou que eran contrarios ás teses reintegracionistas colocaron a Carballo Calero pois como unha persoa que directamente se volveu tola. E falaban nestos termos. Entón, esa carta é dunha persoa que ten perfeitamente consciencia do que fixo, no contexto tamén, igual que Rodríguez Lapa, no que fixo, e tiña perfecta consciencia do futuro que debía ter o galego. E eu creo que é unha carta que é moi interesante, de que se difunda e de que se coñeza, porque aparece o pensamento de Carballo Calero, aínda non na praxe reintegracionista, con algunhas tendencias, pero non reintegracionista, ¿no? Mas moi interesante, ¿no? Sí, de facto é a carta, bueno, supoño que te referes á carta que do artigo que citamos antes, non? Do artigo que publicamos. Sí. Pois, sí, exactamente. Pronto, pois é unha mágoa porque é que van ficar moitísimas cousas que dicer, evidentemente. Que de reintegracionismo, como decía o Mario, ¿no? E das histerias reintegracionistas, aquí dá para falar unha chea. Pois Unha sí. chea. E a verdade é que é un movimento que ten moito futuro, a dicer verdade, porque ao final eu penso que o futuro da lingua galega pasa polo reintegracionismo. Entón, pois, no? Dá para falar moitísimo. E sobre todo porque o que comentábamos na previa, que ás veces non somos moi conscientes, non? Esas rupturas, non? Que houve históricamente en todas as fases do nacionalismo galego, desde o provincialismo, o regionalismo, ao 36, non? Rupturas drásticas que fan que voltemos sempre sobre os mesmos temas, sobre os mesmos debates, sobre as mesmas histerias, non? Unha e outra vez. Pero eran unhas histerias, unhos debates, unhas loitas que existían dunha maneira visceral e pódese ver a través de traballos como o meu, tamén coa tese que aparte recomendo, que é a tese de Elías Torres, e aquí teño que dicir que é unha tese fundamental para coñecer ese proceso de codificación normativa na etapa do regionalismo, non? E, desgraciadamente, outra das cousas que di o Mario, que ten toda a razón do mundo, é que non nos lemos, non? E que se queixa amargamente moitas veces no Facebook, non? Non nos lemos os reintegracionistas, e ten toda a razón, non? Non nos lemos, non lemos a tese de Elías Torres, non lemos incluso a elaboración teórica que fixeron os propios salacionistas como Enrique Monteagudo, que coñece profundamente como foi o proceso de codificación normativa na etapa do nacionalismo. E non nos lemos. E iso tamén é un problema, non? Moitas veces porque seguimos repetindo os mesmos problemas, non? Pronto. Pois xa para encerrar, por desgraza non hai moitas cosas que van ficar fora, como dicíamos, pois todo, non falamos prácticamente nada das novas vertentes, digamos, que foron saindo do reintegracionismo a partir da creación de o que de facto Pablo Sánchez Vidal chama unha terceira corrente, non? Fora do autonomismo e reintegracionismo, chama a lusofonía ou a orientación lusofonófila. Non deu para falarmos diso, nin prácticamente da cisón que falábamos antes. Pronto, esta foi xa posterior á publicación do libro, non? A cisón nagal e a creación da AEXE, en fin. Mas, pronto, para encerrar así con unha pregunta un pouco tópica, digamos, o que é que esperas do reintegracionismo na próxima década e o que é que desexas?
É moi difícil, unha pregunta dese estilo, a dicer verdade. Que espero do retracionismo? Eu comecei no retracionismo nun momento de efervescencia, non? E dicer, claro, un momento moi ilusionante, onde estaba a crecer todo, os movimentos sociais, non? Os grupos retracionistas de base, non? E facíamos moito traballo de visualización, non? Na rúa. Moito traballo, pois, de patearse as rúas, de colar cartaces, E noto en falta un pouco iso, non? Un maior activismo ou militancia de base e de rúa, non? Volcouse o retracionismo e a estruturas das que non podemos falar que son fundamentais, non? Como o PSL, non? O Portal Galego da Lingua, porque atraíu a moita xente que tal vez polas canles habituais da militancia pois lingüística ou política pois non sente cualquier interese, mas pois a través pois da rede pois pode chegar ás teses retracionistas e digamos que axudou a diversificar tamén un movimento que xa era de por sí heteroxéneo, non esquezamos, non? Pero sí que boto en falta tal vez un maior combate, non? Un maior combate ás teses isolacionistas, tamén desde a perspectiva sempre que teñamos en conta que ao final estamos falando de lingua, estamos falando de construcións sociais, estamos falando non de realidades obxectivas, non? É dicer, porque moitas veces o reintegracionismo, algo que se criticou por parte do isolacionismo, pois ese tipo de acusacións de españolistas, por escrever pois unha normativa que se entendía moi próxima ao español. Eu creo que afortunadamente é unha fase, creo que fechada, non? Nesta nova xeración de reintegracionistas que digamos que non van cara aí, afortunadamente, non? Mas a outra parte ten que recoñecernos, non? Ten que recoñecer a parte reintegracionista e iso non está a facer. Entón, aí sinto pois que habría que combatir un pouco máis esas tesas isolacionistas, non? Pronto, uniúsenos o Tiago, entendo que Tiago, para encerrar o evento. Tiago. O Tiago Alves, refírome. Tiago Alves. Sí, non, estaba lle dando pé para que encerrase o... Sí. Pois, mas pronto, en cuanto non se une, nada, eu xa digo, unha mágoa que fican tantas cousas fora, mas si é verdade que dá para... Sí, dá para moito máis, non? É dicir, poderíamos, claro, falar o que falábamos na previa, pois esa cisón, non? No reintegracionismo na última época entre a Asociación de Estudos Galegos, non? E o reintegracionismo que está en Agal e que eu creo que aí hubo un punto tamén moi importante, que é que hubo unha mudanza de maiorías. Unha mudanza de maiorías, é dicir, anteriormente os partidarios da normativa Agal dentro do reintegracionismo eran maioritarios e a correlación de forzas pois xa non é a que era. O reintegracionismo quería mostrar iso, Agal quería pois visualizar que tan lexítimo é escrever galego pois con normativa Agal como normativa Padrón e era pois eso, recoñecer pois unha realidade que cada vez hai máis persoas, non? Que pois que postulan, non? Pois para o galego pois a normativa pois Padrón, non? E aí pois por aí pois sei que houve unha cisón pois que ven acompañando tamén a propia historia do reintegracionismo, non? Porque está feita, como decía o Mario, de histerias, de cisóns, non? Etcétera, non? Pois pronto, pois rematas tú, non, Jota? Como? Rematas tú. Sí, nada, sen máis, simplemente agradecerche pronto a través que organizase o evento e a ti esta hora e media de conversa que estou seguro de que non só, pronto, non sei se alguén lle resultaría tan placenteiro como a min, mas con certeza moita xente vai aprender moito e vai disfrutar moito vendo isto, así que nada, moito obrigado a ti, moito obrigado a través e moito obrigado a toda a xente que E un placer por ter participado e poder falar do reintegracionismo, que é algo que me apaixona. Pois moito obrigado. Boa noite. Chao.